O 26 de outubro lémbranse as persoas que viven con dano cerebral adquirido. Estímase que máis de medio millón en España. É un día para sensibilizar e para situar en primeiro plano as necesidades dos afectados, que demandan unha atención integral, inclusiva e universal. Na Coruña celebrárono en María Pita, con deportes adaptados e actividades de concienciación. Pilar tivo que lidar ao mesmo tempo coa dor polo falecemento do seu home e coas secuelas dun ictus que lle afectou sobre todo a mobilidade. Foi hai 5 anos. Es frustrante, porque yo hacía muchísimo ejercicio, me gustaba la montaña y fíjate el cambio. Conseguiu adaptarse a unha vida drásticamente diferente e recuperar moita autonomía co seu esforzo e co acompañamento da Asociación de Dano Cerebral da Coruña. O labor deste colectivo e tamén o dos profesionais sanitarios é algo que destaca Enrique, que en 2021 sufriu un accidente cerebrovascular durante as vacacións do verán. Se pode pasar en calquer momento. É moi importante que estemos, que poñamos os medios e teñamos as condicións para cando isto che pase ter onde apoiarte e onde ir e saber o que tens que facer. Non faltaron a dobre celebración na Praza de María Pita, a do Día Nacional do Dano Cerebral Adquirido e a do 25 aniversario da Asociación Coruñesa, que mantén reivindicacións históricas como a necesidade dun censo estatal de persoas afectadas ou a creación dun código diagnóstico específico no momento da alta hospitalaria. Resulta que una persona entra con un ictus y sale con el alta del ictus, pero sin ninguna referencia a las secuelas. Y es muy posible, en algunos casos, de por vida. Va a tener secuelas de por vida. Entonces necesitamos que en algún sitio aparezca reflejada esta necesidad. Demandan máis recursos e servizos mellor coordinados para atender os pacientes e apoiar as familias que tamén deben aprender a convivir co dano cerebral adquirido.